todos. ¿Este apago o este funciona? Ahora sí, sí, vale. ¿Qué outro? Vale. Bueno, pois moi bo día a todos. Comezamos coa dación de contas da Xunta de Goberno de hoxe. Da proposta número 2 é unha proposta de licencia para unhas obras de vivenda e baixo comercial na Rúa das Orfas. A proposta número 3 é unha proposta tamén da Concellería de Espazos Cidadás, tamén relativa á solicitude dunha licencia para obras de mantemento e de mellora dunha vivenda unifamiliar na Rúa das Hortas. A proposta número 4 é tamén unha licencia, neste caso para a instalación dun sistema de produción eléctrica para autoconsumo mediante paneis solares en San Lázaro, no complexo administrativo de San Lázaro. A proposta número 5 é unha proposta tamén de licencia de obras para ampliar a edificación destinada ao centro de día residencial para persoas con discapacidade psíquicas na Rúa de Santa Teresa de Jornet. A proposta número 6 é unha proposta de licencia tamén para a construción dunha nave industrial na Rúa de Extremadura, na Sionlla. A proposta número 7 é unha proposta do Concelleiro de Espazos Cidadás tamén relativa a autorizar unha excepcionalidade de cumprimento das condicións de habitabilidade para enviar dito acordo á Dirección Xeral do Instituto Galego de Vivenda e Solo e, polo tanto, conceder unha reforma para a rehabilitación dunha vivenda unifamiliar e dun baixo comercial situado na Rúa Carretas. A proposta número 8 é a última das propostas das licencias, que se trata da aceptación de cesión de viario formalizado para conceder unha licencia para parcelamento en Portela de Villestro. Con isto acabaríamos o relativo ás licencias. A proposta número 9 é unha proposta do Concellería de Espazos Cidadás sobre o rexeitamento dunha solicitude de reclamación de indemnización por danos de empresa Proxectos Inmobles de Galicia polo SUN 11. Esta empresa que participaba no proceso de urbanización do SUN 11 presentou unha solicitude de devolución dos ingresos que ingresará ao Concello pois no ano 2008 polas cotas de urbanización, polo concepto de cotas de urbanización, casi 2 millóns de euros, 1.950.000 euros. Neste acordo rexeítase esa solicitude de devolución desas cotas de urbanización. Ao mesmo tempo, que sí que se acorda devolver os ingresos polo imposto de construcións, case medio millón de euros, 485.742 euros, que ingresou no seu momento porque finalmente pois non fixo esa construción. A proposta número 10 é unha proposta tamén de Espazos Cidadás relativa a un recurso interposto por Interparking Ibérica contra un acordo de Xunta de Goberno do 13 de xullo de 2018. Interparking Ibérica presenta un recurso que é estimado parcialmente contra este acordo de Xunta de Goberno onde se autorizaba a transmisión de parte da participación de 2 aparcadoiros do Concello de Santiago á empresa Comsa Aparcamientos por considerar que non cumplen os requisitos exixidos que resen nos contratos de construción destes 2 aparcamentos, o da Praza Rosa e da Praza Ponte do Castro. O recurso pois sí que se estima parcialmente. A proposta número 11 son recoñecementos extrajudiciais, trátase de pequenas facturas por un importe de 13.000 euros, máis tamén facturas do servizo de correos con correos.
A proposta número 12, unha proposta do Concelleiro de Medio Rural e Obras relativa ao cumprimento dunha sentenza sobre unhas obras do post-2014, as obras de acondicionamento e mellora das pistas municipais nas parroquias de Santa Cristina de Fecha, San Xoán de Fecha e outras, incluídas no post-2014. Esta sentencia anula o acordo asumido por Xunta de Goberno o 30 de outubro de 2015, onde se lle sancionaba a esta empresa por incumprimento de contrato. A sentencia considera que non dá lugar á sanción, que o que se ten que facer é disminuir o importe da factura polo importe do contrato que non se executou. Así que dá lugar a unha reducción da cantidade de 5.471 euros. A proposta número 13 de Xunta de Goberno é unha proposta do Concelleiro de Educación e Cidadanía para nomear un persoal funcionario responsable do contrato de servizos de comedores escolares. A proposta número 14 é unha dación de contas de sinatura do convenio do Concello de Santiago co Mercado de Abastos, 10.000 euros nesta anualidade da achega municipal. A proposta número 15 trátase dunha devolución de fianzas por un contrato de reparación dun vehículo do Servicio de Extinción de Incendios. Tamén as dúas seguintes propostas, e as tres seguintes propostas son devolucións de fianza, unha polo servicio de redacción do proxecto construtivo da obra de reurbanización dos contornos urbanos de acceso á cidade, a seguinte polo servizo prestado de recollida de animais abandonados, a seguinte devolución de fianza pola execución das obras do proxecto de modernización das instalacións de alumiado público en Busto, Figueiras e A Gracia. A proposta número 19 é a justificación do convenio coa Federación Galega de Judo, asimismo a 20 é a justificación do convenio coa Federación Galega de Baloncesto, e a 21 é a justificación do convenio de colaboración coa Sociedade Deportiva de Compostela. A proposta número 22 trátase dun inicio de licitación, da aprobación do expediente para iniciar a licitación para a explotación da cafetería situada no Parque da Granxa do Sesto. Iníciase con isto a licitación, é un procedimento aberto, e a empresa a quen se lle adxudique terá que darlle un canon ao Concello de 4.964 euros ao ano, e o contrato sería por 3 anos, prorrogable a outros 2 máis. A proposta número 23 da Xunta de Goberno é un inicio de licitación para a adquisición dun vehículo tipo furgón para utilizar por parte do Servizo da Policía como servizo de atestados. Ten un orzamento de 21.175 euros. A proposta número 24 tamén se trata dun inicio de licitación para un vehículo, neste caso un vehículo tipo todoterreno para o Servizo de Protección Civil do Concello de Santiago, con un importe de 18.755 euros. Con isto remataríamos os temas ordinarios da Xunta de Goberno e iríamos ás urxencias. Nas urxencias, a primeira das propostas é unha proposta da Concellera de Deportes para dar conta da asinatura de diferentes convenios de colaboración do Concello con entidades deportivas. Como tendes no documento resumo, dase conta da asinatura do convenio con Obradoiro por 120.000 euros, co Club de Atletismo de Santiago por 9.000, co Club Victoria 7.000, Federación Galega de Montaña 5.000, Federación Galega de Atletismo 10.000 euros e Club Triatlón Santiago por 20.000 euros. A seguinte proposta
de Xunta de Goberno das urxencias é unha proposta do Concello de Medio Ambiente relativa á modificación e ampliación de rúas con dereito á tarxeta de residentes na zona 8 de Pelamios e Vistalegre. Acórdase modificar e incluir novas rúas con dereito á tarxeta de residentes, en concreto a Rúa Bispo Diego Peláez, a Rúa de Noia, a Rúa de Boiro, Praza de Álvaro Conqueiro, Rúa de Rianxo, Rúa de Ribeira, Rúa de Santa Comba e Rúa de San Xoán, de forma que establecense zonas reservadas a residentes tanto ás 24 horas como tamén zonas son nocturnas. As seguintes rúas, Rúa de Santa Comba, permítese o aparcamento libre durante o día, reservando estacionamento para os residentes durante a noite, e o mesmo a rúa lateral do Parque de San Xoán. E no caso de Bispo Diego Peláez, da Rúa de San Xoán, o que se establecen son reserva para residentes ás 24 horas. Esta era unha demanda dos veciños da zona, dado que despois das obras feitas en Vistalegre o número de prazas disminuiu, o número de prazas para de aparcamento disminuiu, e ademais tamén hai rúas máis peatonais, entonces os veciños solicitaban ter tarxeta de residentes para aparcar na zona. A proposta número 3 das urxencias é unha proposta da Concelleira Delegada de Acción Cultural relativa ao nomeamento de membros do xurado dos Premios de Creación Literal SELIC 2018. Acórdase o nomeamento de Antonio Rodríguez López, Guadalupe Gómez Zarto, Francisco Xavier Lama López, Monserrado Pico González e Paula Carballeira Cabana. A proposta número 4 das urxencias é unha proposta da Concellería de Facenda de modificación dun acordo adoptado na Xunta de Goberno Local do 22 de decembro de 2017 relativo á adscrición do persoal do Concello que está involucrado no proxecto Atlantic Social Lab, que é o proxecto europeo que nos financia unha parte dos orzamentos participativos. Neste acordo o único que facemos é unha modificación do persoal do Concello que participa nese proxecto. Unha modificación do persoal e tamén unha modificación das porcentaxes de tempo que lle dedicaban persoal que xa estaba escrito. A proposta número 5 das urxencias trátase dunha proposta do Concellería de Espazos Cidadás para a aprobación do convenio de colaboración entre o Ministerio de Fomento e o Concello de Santiago para a realización e execución do proxecto de integración ambiental da glorieta elevada do enlace da SC20 en Conso. Como sabedes, esta é unha demanda de fai tempo da veciñanza da zona. Existía un compromiso por diferentes ministros de fomento que finalmente nunca se executaron ou se realizaron. Agora, por fin, despois desa xuntanza que o alcalde mantivo en Madrid co actual Ministerio de Fomento, temos esta proposta de convenio que aprobamos hoxe. Trátase de 240.000 euros que o Ministerio de Fomento investirá para a rotonda de Conso e para tapar ese oco que agora mesmo existe, e despois cederá a titularidade desta zona ao Concello de Santiago, o cal, ao ter un convenio coa Xunta de Galicia de preurbanización e humanización das entradas do Camiño de Santiago, unha delas esta zona, actuará con unha reurbanización na zona, nos convenios que o Concello está chegando ca Xunta de Galicia para financiar unha parte desas obras que se farán nas entradas dos Camiños de Santiago. A proposta número 6 das urxencias é unha proposta da Concellería de Acción Cultural relativa á concesión de axudas da convocatoria aberta de axudas a actividades culturais para entidades sen ánimo de lucro. Se vos acordades, na anterior Xunta de Goberno, pasado venres, aprobamos as axudas de acción cultural de apoio a actividades culturais para empresas. En este caso, aprobamos as de sen ánimo de lucro nun proceso de apoio ás actividades culturais moi ambicioso por parte do Concello de Santiago e que non ten precedentes. Son 22 entidades as que se benefician
beneficiarían destas axudas por un importe total de 50.000 euros. Tendes no resumo o listado das 22 entidades e os importes. E, por último, a última proposta de Xunta de Goberno é unha proposta da Consellería de Obras e Medio Rural para iniciar un expediente por incumprimento de contrato a unha empresa, por incumprimento do contrato das obras de mellora de pavimentación no viario de acceso ás Pereiras, na Gracia. Iniciamos este expediente no que a empresa terá audiencia durante 15 días hábiles. O motivo do expediente é o retraso, a demora na execución das obras, e a proposta é que por cada día de demora teñan unha sanción de 10,26 euros. E con isto remataríamos a dación de contas dos asuntos acordados hoxe en Xunta de Goberno. Tendes algunha pregunta? A primeira, porque os veciños a primeira que se remitira ao Concello non lles valía. Entón, esta hai consenso, hai cambios? Pois non che podo dar información detallada de cales son os cambios entre a primeira proposta e a segunda. O que sí que sei que hai consenso e que hai acordo entre os veciños, non? Que o importe que investirá o Ministerio son 240.000 euros, que está segundo acordado na reunión co alcalde de Madrid, co Ministro de Fomento, e que resolvería esa demanda dos veciños de darlle unha solución a esa rotonda e de tapar, sobre todo, por cuestións de seguridade ese espazo, non? Pero, bueno, si eso preguntamos máis detalles das modificacións que houve entre as dúas propostas, trasladamos vos. O tema da granxa do Sexto, cales serían as condicións? Non sei se as condicións serían... Sí, un momento que a teña por aquí anotada. Te dou así. A empresa, como vos decía antes, tería que entregar un canon de 4.900 euros ao ano. Este canon vese reducido co que se sacou en anterior contrato. Sabedes que houve unha anterior licitación que finalmente quedou deserta e que o canon era case o dobre, eran 8.000 euros anuais. Entón, na revisión dos pregos tomouse a decisión de reducir o canon que a empresa tería que pagarlle ao Concello en case a metade, en 4.900 euros, e por 3 anos máis a posibilidade de outros 2. Non teño máis condicións no contrato nese sentido. Non sei se preguntabas por algo en concreto. Aberto, digamos, a cartera ou condicións un pouco máis... Non, é un procedemento aberto a calquera empresa que se quera presentar. Non ten unha reserva específica ao mellor a centros especiais de emprego ni nada, é aberto. Non, está en condicións, sí. E as condicións, bueno, as habituais, o parque, a cafetería tería que estar aberta en calquera época do ano, asumindo o contratista os custos de limpeza, así como as demais condicións de mantemento das instalacións, as habituais neste tipo de contratos. A relación que se dá na que se amplía é máis ampla na que
Vámonos a mirar. Espera un momentiño que vou coller o expediente. Aquí. A ver. Non... A ver, o que era que vos comentaba, todos os veciños destas rúas que mencionei, que están aí no acordo do resume, Rúa Bispo Diego Peláez, Rúa de Noia, Rúa de Boiro, Praza de Álvaro Cunqueiro, Rúa de Rianxo, Rúa de Ribeira, Rúa de Santa Comba e Rúa de San San, todos estes veciños que residan nestas rúas relacionadas terán a posibilidade de ter unha tarxeta de aparcamento que se inclúe na zona 8 de Pelamios Vista Alegre. Poderán conseguir esa tarxeta e poderán aparcar nas seguintes rúas: na Rúa de Santa Comba, na Rúa Lateral. O sea, os veciños que residan nas rúas mencionadas primeiras poden aparcar nas seguintes rúas con ese horario, non? Establecido por cada rúa. Non. Hai unha cuestión máis? Sí, la última, perdón, cantos días son de demora? Porque se dixo canto por diario, pero non canto A obra tiña que estar rematada o 17 de novembro, espera. Teño por aquí anotado. Non o recordo de memoria, non quero meter a... A ver, un momentiño. O 17 de outubro tiña que estar rematada deste ano. Non, falta algunha cuestión. Algunha cuestión máis? Nada, bueno, pois moitas gracias.